siempre activos para que... Coa ilusión propia de todo o primeiro día, que esta vez sí se lles podía ver nas caras. Así comezaban os novos alumnos do Centro de Formación da Deputación nesta xornada de arranque do curso académico primeiro sen restriccións nas aulas tras a pandemia. Tocaba toma de contacto. Tras a benvida da directora, os novos estudantes coñeceron os seus profesores e as instalacións do centro que durante os vindeiros meses será o lugar onde emprendan a súa etapa formativa en estudos superiores da rama de realización e producción. Coa volta á normalidade, a Escola de Imaxe e Son da institución provincial recupera neste curso un dos sinais de identidade do seu modelo educativo baseado nun ensino público e de calidade. Retómanse no centro as prácticas en escenarios reais, o que permitirá aos estudantes participar en eventos como se foran profesionais. A escola arranca a nova etapa educativa con todas as prazas cubertas en realización e manterá ata principios do mes de outubro o período de inscripción de matrícula gratuita para o ciclo de produción, aínda con prazas disponibles.